Dentro do menú do foracio, o tema que escollemos foi o poder dos alimentos, algo que xa sabíamos polo que nos dicía na casa lo importante que é comer peixe e marisco, pero despois da charla que recibimos da nutricionista Sandra Fernández Agraso, que deunos moito máis claro porque os produtos do mar son bons e deben ser consumidos. Son moi ricos en nutrientes esenciais como proteínas de alta calidade, vitaminas, entre ellas as vitaminas D e B, minerais como o oiro, selenio e zinc. Teñen ácidos grasos omega 3, especialmente no peixe azul, que son moi beneficiosos porque reducen o risco das enfermidades do corazón e ademais mellora o funcionamento das nosas neuronas. Teñen poucas grasas saturadas, moito menos que a carne vermella, polo que se os comes os niveis de colesterol mantéñense baixos e terás un sistema circulatorio moito máis saludable. Tamén son beneficiosos para ter unha boa saúde ocular. Por todo isto, son especialmente recomendables durante o embarazo. Así que incluir os produtos do mar na nosa alimentación fai que teñamos unha dieta moito máis saludable, aportándonos un maior benestar. E por se fora pouco, a súa produción a través da acuicultura fai en moitos casos sexan alimentos sostibles que axudan a preservar os ecosistemas mariños. Isto fixo que quixéramos investigar cales son os produtos do mar que máis nos gustan, como nos gusta comelos. Para iso fixemos unha enquisa entre as persoas de todas as idades e xénero que fixemos varias preguntas sobre os seus hábitos de consumo de produtos do mar. Fixemos 140 enquisas e a maioría foron de 10 a 12 anos. Mentres facíamos as nosas enquisas, tamén buscamos información doutras enquisas similares que se realizaron en España e en Galicia. Por exemplo, en marzo deste ano publicouse un informe de pesca do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación no que se falaba de que no ano 2023 o consumo de produtos mariños segue baixando. Tamén expoñían que nos fogares españois hubo un alto consumo de peixe nos anos 2008 e 2009, a partir dos cales, e de forma xeral, comeza unha trayectoria descendente ata mínimo do ano pasado. Este descenso no consumo de peixe e marisco atopámolo en diferentes fontes de información polo que debe ser bastante evidente e coñecido. Ese mesmo informe di que o 37% dos xoves consúmeo por obrigación e destacan que a maioría da poboación consume normalmente as mesmas especies. Quizais o que se busca é un menor valor comercial e a facilidade de cociñalo. Resalta que as persoas que aumentaron a cantidade de peixe na súa dieta foi por manter unha dieta saudable e equilibrada. Tendo en conta isto, podemos dicir que na sociedade están bastante recoñecidos os beneficios nutricionais dos produtos do mar, o que é unha boa noticia. E agora imos a comentar os resultados das nosas enquisas. Nesas 140 enquisas, podemos ver que a maioría das persoas, un 80%, consumen produtos do mar 3 veces ou menos a semana, preferentemente durante a hora da comida, en a que a maioría falan durante todo o ano, aínda que hai un grupo importante que prefire facelo durante o verán. Cando lle preguntamos sobre onde mercan e como prefiren mercar, vemos que o principal punto de venda de peixe é o supermercado. A pescadaría e a praza de abastos foron o segundo e terceiro punto de venta, non moi lonxe da opción preferida do supermercado. Hai que aclarar que esta enquisa foi coberta entre vecinos e vecinas do Porriño. Posiblemente cambiaría se o fixéramos aquí no Grove. Ou non? Compañeros de Grove, tedes que facela a ver se topamos diferencias. E a hora de mercar, as enquisas sinalan de forma mayoritaria que se busca a frescura do produto en segundo lugar, o precio. Factores como o método da pesca. Se a pesca é artesanal ou se ven da acuicultura son os que menos se teñen en conta das opcións que ofrecían as enquisas. E cando se compra a forma preferida foi en fresco ao pescado. A segunda opción, aínda que moi lonxe desta primeira, é o produto fresco e limpo en bandexas. Mercalo patrocinado en salafón afamado ou como sushi. Foron as formas que menos se valoran cando vai mercar o peixe. Como somos moi curiosos, seguimos a preguntar. Cando lle preguntamos a xente como prefire comer produtos do mar, a maioría comeno a prancha e tamén o forno, aínda que moito menos. Nótase que a xente gustalle a comida saudable. Cru ou marinado, case ninguén parece comelo e vese que o microondas non o tenemos para cociñar, só para quentar. Nas posibles razóns que animan a comer produtos do mar, a principal parece que os nosos familiares o teñan moi claro, e que a súa dieta sexa saudable, polo seu valor nutricional e tamén destacan o seu sabor.
o que menos anima a comelo é pensar que é barato ou pola súa sostenibilidade. E cando preguntamos polas razóns para non comer os produtos do mar, o factor decisivo son as espiñas. E tamén vemos que tampouco lles gusta que pode ter un parásito que se pode atopar nos peixes chamados anisakis. Para non ter ese medo, basta con congelar o peixe ou cociñalo a máis de 60 graus centígrados durante un minuto por menos. Mentres que a posibilidade de que sente malo polos desperdicios que pode haber non son valorados antes de comer os recursos do mar. A partir de aquí xa imos a falar solamente dos resultados das enquisas da nosa idade, aínda que temos que dicir que non son especialmente diferentes dos resultados das outras idades. Os nosos resultados son moi representativos do que se come nas nosas familias. Cando falamos dos principais grupos de recursos do mar, se os temos que ordenar pola nosa preferencia sería 1. Peixe blanco, 2. Peixe azul, 3. Cefalópodos, 4. Crustáceos, 5. Bivalvos. En último lugar, as algas. Depois de traballar a probar diferentes algas dentro do menú do Foro Quiz, igual tendríamos que repetir esta pregunta da enquista. Os peixes que se nós consumimos con maior frecuencia son salmón, irullada e o pescada. Estas respostas son moi parecidas aos resultados do informe de Pesca España do que nos falamos antes. Eles atoparon que os peixes máis consumidos en España foron o salmón, a pescada e o bacallao. A dourada aparece en quinto lugar, e entre os menos consumidos están o linguado e o rodaballo. Falando de mariscos, no top 3 estaría o langostino, como primeiro destacado, seguido o polvo e o mexillón. No outro lado está o marisco que menos comemos e que foron as nécoras, centolas, camaróns, berberechos e navallas. As conservas que máis comemos é a de atún ou bonitos, junto coas de sardiñas e mexillóns. Outras enquisas e tamén os carros da compra dos supermercados coinciden en sinalar o atún como conserva de consumo preferente. E aínda que están moi boas, as conservas que son menos consumidas son as de xarda, berberechos, ameixes e zamburiñas. E ademais de facer esta pequena investigación dos hábitos de consumo, aproveitamos para investigar un pouco sobre os coñecementos da xente en relación aos produtos do mar, facendo 4 preguntas que Sandra nos aclarou en repetidas ocasións durante a súa charla sobre o valor nutricional. Temos que dicir que, de forma xeral, a maioría dos consumidores están moi ben informados, xa que a resposta correcta foi a seleccionada maioritariamente. En concreto preguntamos cal é o macronutriente mayoritario no peixe? As proteínas. E cal é o peixe con máis contido de materia grasa? O peixe azul. Cal é o mineral esencial que nos aportan maioritariamente os peixes e marisco? O yodo. Cal é o ácido graxo máis abundante no peixe azul? Omega 3. Para rematar, só queríamos dicir que Galicia adoita estar a cabeza do consumo dos recursos do mar en España. Parece evidente que o descenso que se está dando durante os últimos anos debería corregirse, xa que, como todos vos sabedes e agora nós tamén, os alimentos do mar teñen moito poder.